Pois vou che dicir unha cousa. Desde que me divorciei, estou contigo genial. Non me pasara desde que me divorciei o que me está pasando contigo. Sentirme así de ben, a gusto, feliz, porque me das felicidade. Sí, teño que dicirche que sí. Moitas gracias. Mamá, moitas gracias. Moitas gracias. Agora que estou divorciado, mamá, tamén hai que ir mirando unha cousa, porque tú xa tes unha edad. Estás pa calquera hora, como se dice. Tú hoxe deitaste e igual mañá xa non te levantas. Entendes? Entonces, o único que hai seguro despois da morte, o único que hai seguro é papeleo. Entonces, deixa todo firmadito antes, xa deixas a herencia, todo armado, aí perfecto, listo. E eu xa vou disfrutando, porque hai que disfrutar as cousas en vida, en vida. Hombre, hola, cariño. Que hola, que cariño nin que carallos, que estamos divorciados, coño. Joder, pero onde dicen que donde houve amor que queda cariño. Ah, sí? Pois sabes o que me queda a min? Asco. Dios, menos mal que ahora desde que estou divorciado xa vivo en pijama como a Tonecho, xa a tomar por saco, xa vivo en pijama. Dios. Ahora desde que estou divorciado levo un tren de vida a tope. Sí, xa te estou vendo que levas unha vida trepidante de todo, sí, vamos, apasionante. Acabo de aterrizar ahora. Ahora mismo acabo de aterrizar do avión. Ah, sí? Ahora mismo. ¿Y de dónde? ¿De dónde? ¿De dónde? ¿De dónde? De allí. ¿De dónde? De Gijón. Porque Gijón ten aeropuerto, non? Non sei, por vir autobús. Pero ando a lo loco, así. E aterrizastes de Gijón nun parque infantil coidando dunha vella. Non é unha vella que miña nai. Joder, respeta aí un pouco que está para calquera hora. Mañá morre que? É que? É que tes que ir ao enterro. Quen? Foi tua sogra, 20 anos, terás de que ir ao enterro. Olvídate que non vou enterro ningún. Joder, cago en la mar. Bueno, é igual, que queres? Que querías? Que necesitaba verte. Eu tamén. Iba te chamar eu. Pero aguantei, ao final ves tú a min, claro. Vale. Que necesitaba verte polo tema do divorcio. Ah, sí, eu tamén. Sí, polo do divorcio hai que divorciarse. Sí. E que tiñas pensado? Que tiña pensado de qué? Que tiña pensado que levamos 6 meses con esto a voltas. Arturo, que todo o pueblo me pregunta, pero ainda estás con o divorcio? Sí, normal que me pregunte. O divorcio é unha cousa que hai que facela ben, porque é para toda a vida. No, é para toda a vida. Pois claro que é para toda a a vida. No, por mí tamén, pero digo, por ti non era. Que sí que é para toda a vida. No, por mí sí, para toda a vida, sí. Efectivamente. Por mí, para toda a vida. Pois xa, o meu abogado vai chamar ao teu abogado. Pero que ti non tes abogado. Joder, pois chama tu médico de cabeceira, eu que sei. Dios. É igual. Pero da igual como nos vamos a divorciar ahora. Quero arreglar o divorcio hoxe mismo, entendido? Pero como vamos a arreglar aquí? Para xa falta o arreglo suite. agora mismo, tranquilo. Hola. Sí, necesito un servicio urxente, sí. No, local no, a domicilio. Sí, a domicilio, sí. Estou no parque infantil. Moi ben, moitas gracias. Ata agora. Grazas por chamar a teledivorcio. Teledivorcio? Pero tú que pedicho en Suiza unha 4 estacións. É un novo servicio do xulgado que se chama teledivorcio. Para firmar dende a casa ou dende o local. Senten aí. Vale, a ver, antes de firmar o que sí, habería que, un par de detalliños que había que solucionar. O tema do vestido de novia. Sí. Creo que ainda está na súa casa, non é? No, por aí non paso, Polo vestido de novia non, podo pasar por 700 cousas, pero por aí non. O vestido de novia é para él que é quen o pon. Quédame mellor a min que ela, xa yo digo ahora mismo.
Entón estamos de acordo todos, non? Sí. Todos de acordo. Aí está. Esta. Vale, seguinte punto, a ver. Os fillos. Quen os ten? El. Que é la que os tes ti, Arturo? Ai, sí. Creo que sí, debo ter... Seguro non? Sí, creo que son moitos. Son dous. No, se son dous han de aparecer, porque teñen que aparecer, porque teñen que aparecer. Sí, vale. Sí. No. Os ser dous teñen que aparecer, o pasa que miña mãe jarda todo, a ver onde os jardou. A ver onde os jardou agora, pero xa aparecerá. Vale. Sí. Buscará. Sí, Buscará. sí. Vale. Solucionado, pois, non? Sí. Vale, estupendo. Pois xa está, eu creo que o acordo xa está feito. No. Falta unha cousa. O que? A dentadura de miña sogra. Todo? Como? Os dentes de túa nai, que son meus. Como que son teus? Como que son teus os dentes de miña nai? Que son meus porque os paguei. Agáchate. E que queres que facer? Que queres que... Como? Sí. Vamos a ver, pero os dentes de miña nai... Pero como, que queres? Que lles quite? Sí. Pero como queres que lles arranque? Dios. Como queres que lles arranque os dentes? Pois é moi fácil, Arturo, con esto. No, Eu xa non lle podo facer porque se os pagou ela, son dela. Isto... non eres capaz. Eu no, pero ti sí. Hostia. Mamá. Quero dicir eu. Tu sopa con somé gustache tamén, non? Dice miña nai que se queremos volver que por ela estupendo. Que cousa, non? Que ironía ter aí o balancín aquí, na mitad do suizo. Poderíamos ir para lá. Para que? Home, a ver, a balanza é o símbolo da xustiza, balanza, balancín, non? Pois nada. Bueno. Dios. Aí estés. Dios. É que eres inútil de todo, eres burro, Estes non son, estes son os de abaixo, os meus son os de arriba. Pero como os teus guardarín, pero os de abaixo quen lles pagou? Os de abaixo son dela. Dios. Onde ves que son tan sans? Así sangraba. Que digo que, mentras facemos tempo, poderíamos darlle aí un pouco... Boca que? un meneo. Mire, respeto un pouco, porque son unha muller casi divorciada, vale? Aquí estés. Os 4 de arriba. Ahora xa me dirás ti a min pa que queres os dentes de miña nai. Pa que? Dios. Dios! Sabes que che digo? Que ese fillo que tes non o vou reconocer. Non lo pienso reconocer.